Benvidas e benvidos un día máis á nosa canle. Eu son Tania. Eu son Uxía. E eu son Andrea. E hoxe comezaremos coa leitura de Ranilda, de Mar Pavón e Chloe Remiat, da editorial Oco. Así que poñédevos cómodas e cómodos nas vosas casas. Comezamos. Nunha tranquila poza vivía Ranilda, unha ra que sempre estaba triste porque non lle gustaba o seu aspecto. Unha tarde abandonou a súa pedra e foi ver ao sapo Concho para pedirlle consello. Sapo Concho, son tan fea que non soporto mirarme na auga. Se cadra es un príncipe encantado. Ranilda escoitábao coa boca aberta. O sapo Concho, aguantando a risa, continuou. Pois daquela só recuperarás a túa forma humana se consegues que unha muller te bique. Ranilda botou a andar, ou, mellor, a saltar cara á aldea. Polo camiño atopou unha vella cargada cun feixe de leña. Señora, se me dase un bico no papo, convertiríame nun home guapo. A cambio, carretaríalle a leña á casa. Non soñes, bicho horroroso, antes estaría dándome atzoutas ata a posta de sol. Ai si? Pois que se cumpra o que dis. Exclamou a ra. A vella sacou do feixe a vara máis longa e comezou a golpearse. Ranilda non entendía nada, pero, temendo que lle dese unha vareada, fuxiu dando saltos. Ao pouco, Ranilda tropezou cunha moza que coidaba un rabaño de ovellas. Pastora, se me das un bico no papo, convertiríame nun home guapo. A cambio, protexería o teu rabaño do lobo. Non soñes, bicho noxento, antes cantaría toda a tarde montada nunha ovella. Ai si? Pois que se cumpra o que dis. A moza montou na ovella máis repoluda e empezou a berrar. Ranilda non entendía nada, a ovella tampouco, pero, temendo que a pastora quixese cantar a dúo con ela, fuxiu dando saltos. Cerca xa da aldea, a ra viu unha nena que lía un conto á sombra dunha árbore. Pequena, se me das un bico no papo, convertiríame nun home guapo. A cambio, leeríache ese conto. Claro que quero! E, axeonllándose xunto a Ranilda, a nena deulle un bico na fronte. Non pasou nada, pero Ranilda púxose toda colorada. Entón á nena ocurréuselle unha idea. Oes, ra, xa que non me lees o conto, quererías bicarme ti a min? Ranilda morría de vergoña, pero a nena colleuna entre as mans con moita delicadeza e... ¡Muac! De pronto, envolveuna un remuiño que por pouco as fai desaparecer. Cando o vento deixou de soprar, Ranilda non podía crer o que vía. Ao pé da árbore estaba o conto aberto de par en par e asomando entre as follas outra ra. Vaia, agora es tan fea coma a min. Pois eu alégrome de volver a ser Ranusca. Queda moi lonxe a túa poza? Morro coa sede. Ranilda ofreceuse a acompañala segura de que, en canto se mirase na auga, Ranusca se sentiría tan triste coma ela. Polo camiño atoparon unha pastora esgorxándose ao lombo dunha ovella e unha vella que se azoutaba cunha vara. Os humanos están tolos de remate. Exclamou Ranusca. Están, están. Cando o sol se ocultaba polo horizonte, as dúas ras chegaron á poza. Despois de beber e batuxar un bo anaco, Ranusca deitouse a descansar na pedra de Ranilda. Esta recordoulle. Para volver ser un príncipe debo atopar unha muller que queira bicarme. Ves comigo? Agora? Estou tan cansada que pasaría toda a vida na poza. Ai si? Pois que se cumpra o que dis. De novo Ranilda achegouse ao sapo Concho, que o contemplaba todo desde a beira. Atopaches o que buscabas? Non, a única rapaza que quixo bicarme acabou convertida en ra. A ela non lle importa porque naceu así, pero eu... Ti tamén. Interrompeuno o sapo Concho. Coñézote dende que era pequerrecha, só quería gastarlle unha broma. A ra ía botarse a chorar cando Ranusca a chamou. Ranilda, vente ver á luz da lúa. A Ranilda dáballe medo mirarse na auga, pero o sapo Concho animouna. Veña, a que esperas? As noites da lúa chea son máxicas. Ranilda decidiuse por fin. Déixasme sentar na pedra, Ranusca? Pois claro. As dúas ras iluminadas pola lúa miráronse na auga e a súa imaxe resultou ser a máis fermosa que se podía imaxinar, a da amizade. Que guapa estás, Ranilda. Ti tamén. Ranusca non quixo marchar da poza nunca máis. A súa compañía fíxoa tan feliz a Ranilda que non tardou en aceptarse tal e como era. Unha tarde a finais de decembro o sapo Concho pideulles ás ras que se desen un bico. E para recuperar o meu verdadeiro aspecto... Ranilda e Ranusca saltaron ao seu lado e ¡muac, muac! Non pasou nada, pero o sapo Concho cantaruxou. Inocentes, inocentes. E a pesar da súa dura coiraza, escachou coa risa. A lectura do conto que acabamos de realizar serve para que aprendamos a querernos a nós e aos demais tal e como somos. Ata a próxima!